Seguían a pista dende o pasado mes de abril, momento no que foron incautadas estas dúas narcolanchas nunha nave da parroquia ribeirense de Palmeira, pero ata hoxe os axentes da Comisaría da Policía Nacional de Ribeira non puideran detelo. Atopábase en paradoiro descoñecido dende que se puido vincular co galpón no que se atopaban as embarcacións. O prendido xa pasou a disposición xudicial, aínda que se continúa coas xestións da investigación, polo que non se descartan novas detencións. A nave estaba situada estratéxicamente dispuña dunha rampla con acceso directo ao mar. Cada unha das dúas embarcacións contaba cunha gran bodega para poder transportar a droga. Unha delas tiña instalados ademais 2 potentes motores e a outra podíanselle encaixar ata un total de 4 motores de gran cilindrada. Todos os bens intervidos nesa nave foron valorados en máis de 21.000 euros, previo á súa subasta pública. Todo o diñeiro recadado será destinado á loita contra o narcotráfico.